O Boiro gañou o derbi contra o Noia por 4-0, cunha victoria clara grazas aos goles de Prol, Landeira e Samu Araújo. Un paso máis para o equipo de José Tizón na terceira federación, pero varios para atrás para os de Noia. O Boiro levou a vitoria no derbi contra o Noia cun contundente 4-0, nun partido cargado de intensidade e emoción. A pesar das malas condicións no campo de Barraña, o equipo local demostrou a súa superioridade, especialmente na segunda parte cunha gran actuación colectiva. O encontro comezou cun claro dominio do Boiro, que se fixo cos primeiros minutos, pero sen moitas ocasións claras. O Noia, con Mario Constenla como máximo expoñente do ataque, non conseguiu atopar o camiño ao gol. Foi no minuto 37 cando Prol aproveitou un balón solto na área tras un córner e bateu a Brais, dando a vantaxe aos locais antes do descanso. Na segunda parte, o Noia intentou reaccionar, pero no minuto 46 Landeira, que acababa de entrar no campo, cruzou perfectamente o balón ante Brais, facendo o 2-0 e colocando ao Boiro cunha vantaxe cómoda. O técnico do Noia, Alberto Mariano, tentou facer cambios para mellorar a situación, pero a diferenza de intensidade e precisión no xogo non deixou ao equipo visitante remontar. O Boiro non se detivo e no minuto 84 Samu Araújo marcou o 3-0 tras un penalti, sentenciando prácticamente o encontro. Aínda quedaba tempo para máis e no último segundo outro penalti transformado por Landeira pechou o marcador cun 4-0 definitivo. O Boiro suma así 3 puntos que afianzan as súas aspiracións na terceira federación, mirando cara a obxectivos maiores, mentres que o Noia, que non logrou reaccionar tras o descanso, deberá mellorar se non quere complicarse a tempada.